As perdas económicas do marisqueo na Ría de Arousa acadan os 59 millóns de euros, segundo apuntou a PDRA. Os profesionais piden accións á Xunta para intentar reverter esta situación. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, PDRA, e as confrarías e agrupacións de mariscadores e produtores de mexillón compareceron esta mañá para facer un balance do sector unha vez rematado o 2025. Os representantes das entidades denunciaron a falta de investimentos realizados por parte do goberno galego para controlar os vertidos de augas residuais á ría, algo que está a prexudicar a un dos principais motores socioeconómicos da zona. Podemos explicar que os motivos deste debado productivo están claros e están documentados científicamente. Sabemos que hai menos afloramento, sabemos que hai, por tanto, menos alimento e tamén sabemos que ese fenómeno está totalmente ligado a unha menor renovación das aguas da ría. A contaminación ten un impacto 240% maior que antes. Se eu son a administración competente e sei isto no ano 2008, porque este traballo que acabo de citar e que está aí ao pé de página foi financiado pola Xunta de Galicia, foi cofinanciado pola Xunta de Galicia, é evidente que teria que implementar desde o ano que o sei, que é o ano 2008, medidas para amortecer e controlar a contaminación e as súas consecuencias que se están a ver hoxe en día coa caída da produción marisqueira. A inacción é absoluta, non se fai nada. O labor de control e de policía dos vertidos o ten Augas de Galicia e o Servizo de Gardacostas de Galicia. En vez de estar nas lonxas nas que non entra marisco, presionando por si entra unha meixa fora de talla, unha meixa, deberían de estar controlando a contaminación, que está nas súas obrigas legais. E nos denunciamos isto, o desleixo absoluto da Xunta de Galicia. Polo que urxe tomar medidas medioambientais e socioeconómicas á Xunta para salvar a ría, xa que está nunha situación que definiu de catastrófica. Como dato sinóptico, sin ser o valor económico máis importante, a perda dos últimos 5 anos do sector simplemente do marisqueo e nos recursos máis importantes, referido ás ameixas e o lecho, foi no seu consulto de redondeando 60 millóns de euros sin ter en conta a devaluación derivada do IPC. E lamentou que o sector este a pasar por unha situación extrema pola pasividade do goberno galego. Non nos está botando a man, non está abordando os problemas que ten esta ría e está abandonando ao sector productivo a súa sorte. E non só eso, sino que está proxectando proxectos que son nocivos para o consulto da ría de Arousa. O total de bivalvos que se extraen na Ría de Arousa rexistrouse unha caída anual do 52% na produción con relación á media que había no quinquenio 2019-2023.